Hai terras que poden explicar un viño e hai viños que poden explicar unha terra. De persoas importantes vinculadas ao sector do viño que nos van a amosar unha importantísima historia milenaria do viño do Ribeiro. Algún detalle que recordes especialmente, Monse? Pois a mí cando o vin, porque, bueno, non debería dicirlo, claro, pero a min si, verdad, que me mandaron o enlace para visionalo, me chamou moito a atención que o viño viaxousa na terceira viaxe de Colón nas carabelas. Na terceira viaxe que fixo Colón, o sea, que imagínate, pero aínda me chamou máis a atención cando xa falaban de aí 2000 anos en tempo romano, e cando xa arqueolóxicamente se atoparon lagares e cousiñas que ides a ver no documental, se que entrades na canle de YouTube da Ruta do Viño do Ribeiro. Moitas gracias, Monse. Gracias, Marina. A verdade é que moi contenta de estar hoxe aquí presentando este documental da Ruta do Viño do Ribeiro, porque ademais é algo que dende Galicia a calidade temos adegas de todas as denominacións de orixen de Galicia e potenciar cada vez máis tanto a entrada de adegas o que en Galicia a calidade na certificación como potenciar ese enoturismo que temos en Galicia e, por suposto, na provincia de Ourense, como é a Ruta do Viño do Ribeiro, que é espectacular. Unha auténtica riqueza temos, Unha riqueza que temos que aproveitar, que noutros países do mundo a verdade é que teñen rutas enoturísticas que son incribles e aquí temos moitísimo que ensinar e moitísimo para aumentar ese turismo enolóxico que cada vez está máis en boga e ademais que é un turismo de calidade. Moitas grazas, Ana. Son alcaldesa de Cenlle e debemos estar aquí todos para reivindicar o Ribeiro, que é o que nos interesa, e, bueno, creemos que temos uns grandes viños e deberíamos apoialos sempre. Orgullosos, non? Super orgullosos dos nosos viños. Como dixen, no turístico, nun territorio formado por 3 embales, vertebrado polos ríos Avia, pola Arnoia e polo Pai Miño. Este lugar do mundo que sempre decimos, e iso dixen moitas veces, e entonces atopa a oportunidade tamén para dicirlo aquí, cun microclima que dota os seus excelentes viños de singularidades únicas, de singularidades propias. Falar do Ribeiro non é falar só de viño, que tamén é falar de viño, é falar de patrimonio, é falar de natureza, é falar dun espírito especial que fai deste territorio un lugar único no mundo. Maravillosa comarca do Ribeiro, terra orgullosa da súa historia, das súas tradicións, comarca que non só é coñecida, como ben comentamos, polos seus viños, senón tamén polo seu paisaxe, o seu patrimonio cultural, a calidade da súa xente. Un territorio que soubo adaptarse aos cambios sen perder a súa alma e que continúa sendo un referente da viticultura galega e española. A comarca é un claro exemplo de como a historia e a cultura dunha rexión pode entrelazarse a través do tempo. A súa evolución marcada por a influencia romana, a Idade Media e os cambios modernos foi sempre fiel a súa esencia, a viticultura. O Ribeiro é unha das denominacións de orixe máis antigas de España e a súa historia está profundamente vencellada á terra, á cultura e ás tradicións desta comarca. A súa orixe, como ben sabemos, remontas a tempos xa moi remotos, cando os romanos cultivaban as viñas á beira do río Miño, nunha zona no que o clima suave e as súas terras fértiles era ideal para o cultivo da vide. Todas as connotacións xeográficas confiren ao Ribeiro unhas características únicas que permite que os seus viños respondan a unha serie de combinación de exquisitos aromas afroitados e florais que sempre son sorprendentes ao lograrse con variedades autóctonas. Para falar da Ceixadura, o Torrontés, o Lago, a Loureira, o Godello, como non. Toda é unha combinación que a súa zona, a súa microclima, fan uns viños blancos excelentes. Primeiro que poidamos ter. Entón, se dá o visto bo, podemos pasar a rúbrica tanto por parte do condado de Ribadavia como o mosteiro de San Clodo. Bueno, parece moi ben. Entón, procedamos logo. Do enxofrado. A partir desta solución tamén se trae a solución do caldo bordelés, que xa se coñecía, por tanto,
o milio non vai castigar especialmente a xente do Ribeiro, é o oído, pero xa digo que se soluciona ao cabo de 10 anos terribles, por certo, chamados os 10 anos da fame, e a partir de aí hai unha subida enorme da produción, volvese a recuperar todo o pulo e toda a forza exportadora, vai haber moita prosperidade porque esas remesas que chegan de América van facer que o Ribeiro se transforme totalmente, introduce o aramiado, o posteado, e ademais van se producir melloras na elaboración do viño. Adegas máis grandes, daquelas adegas medievais ou barrocas van se transformar, e ademais os labregos, moitos deles, moitos viticultores que eran pequenos propietarios, van se encontrar unha terra moito máis ampla de superficie, porque van poder redimir os foros, van poder comprar terras a outros señores e van a enchear, van a ampliar a súa base de produción e vanse crear novas adegas. Non é unha obra de hoxe nin de onte. Isto estamos recollendo neste momento os froitos da aposta que hai 30 anos fixeron un grupo de viticultores e adegueiros que eu chamo normalmente os pioneiros, que apostaron por recuperar as nosas castes autóctonas. Daquela aposta veñen estes froitos de hoxe. Leyendo a Cervantes, cuando alguien en su presencia alababa algún vino, él automáticamente decía, pero sin olvidar el Rivadavia. El Rivadavia fue siempre uno de los grandes vinos. Hubo un cambio en la explotación y se plantó mucho palomino y se olvidaron las variedades auténticas. Por eso hace unos 30 o 40 años, un pequeño grupo de personas iniciamos la recuperación de las antiguas variedades nuestras. Y fue bastante complejo porque hoy hay posibilidades de comprar en cualquier sitio cepas de aquella. Había que plantar bravos y después injertarlas. Y poco a poco fuimos recuperando lo que es hoy el verdadero Ribeiro, con las distintas variedades, la Norveia, Tresadura, Albariño, Godello, porque el Ribeiro siempre fue un vino de mezclas. Y esto más o menos hoy podemos decir que el Ribeiro vuelve a estar a la altura que siempre estuvo, pero que nos olvidó una época negra donde el Ribeiro se calificaba como un vino ácido, turbio y de baja graduación. Eso más o menos es lo que se inició a través de un pequeño grupo hace 30 o 40 años aproximadamente. E xa mirando a un futuro novo, de un comercio ou de un usuario que empeza a pedir o viño embotellado e de aí van a surgir próximas cooperativas que é unha forma de que o pequeno propietario pode facer fronte ao custe de embotellar, etiquetar, distribuir, etc. En ese sentido tamén o Ribeiro é pioneiro porque a primeira cooperativa que se vai a fundar en Galicia é a San Pedro de Leiro, unha cooperativa importante. Vivimos un momento que temos que aproveitar tanto nos mercados nacionais como nos mercados internacionais. Aí é onde estamos todos xuntos, viticultores, adegueiros e o propio Consello Regulador. O Ribeiro non se concibe dende fai máis de 100.000 anos que non se concibe sin o viño. Sempre foi unha comarca vitícola, sempre foi unha comarca con produto de moito valor, que se comercializaba pois xa de tempos, xa que se perde no tempo aí, de que había comercio do viño no Ribeiro. Pois pretendemos seguir nesa liña e recuperar outra vez esa historia esplendorosa do Ribeiro. Principiando na época castrexa a chegada dos romanos, seguida pola gran aposta que as grandes ordes religiosas, primeiros vieitos, despois ocistes, fixeron polo florecemento desta terra. Non me quero esquecer desas épocas de esplendor onde os fidalgos, a aristocracia rural de Galicia, fixo que esta enocomarca collera todo o esplendor e o viño do Ribeiro fora realmente o gran viño nacional de Galicia. Ata hoxe, viticultores, adegueiros, distribuidores, consumidores, en fin, unha serie de elos que constitúen esa comunidade imaginada da que falo sempre, donde somos milleiros, donde non nos coñecemos todos, pero sí sabemos que falamos unha linguaxe en común, que é a dun viño.
Ribeiro. O Ribeiro son persoas, o Ribeiro é historia, o Ribeiro é tradición, o Ribeiro é patrimonio. Eu quero convidar a todo o mundo a que visite esta enocomarca. Creo que é a mellor maneira de dar un picha carneiro no tempo e sentirse protagonistas desa historia. Saúde.